A feira do 17 de agosto volveu coller pulo este ano no campo da Ponte de Louzara. Que estou moi contento que se recupere esta feira. O ano pasado é imposible de facela, non? Hai 2 anos non viñen, pero hai 3 sí, desde hai 10 anos que se fai todos os 17 de agosto. Contento, por suposto, e o sitio é espectacular. Fago arte mineral, que trátase de facer cuadros cos cristales e cos minerales que recollo na montaña. Bueno, é un arte bastante especial porque tes os colores que recolles da terra directamente. Nunha contorna admirable na montaña de Samos, nos lindes co Courel, deronse cita unha dúcia de artesáns xunto a numerosos veciños e veraneantes. Con varios deles conversou o presidente da Deputación na súa visita á feira. Para nós é unha satisfacción como Diputación que se retomen outra vez estas feiras porque é unha maneira de poñer en valor os produtos da zona, os produtos naturales do entorno e tamén a artesanía da zona que contribuyen a dinamizar a economía do rural. A Deputación achegou 4.000 euros á celebración dentro do Plan Único de Cooperación cos concellos. E creemos que van ben empleados justamente para iso, porque no entorno rural, nas zonas onde precisamente teñen máis lexos os servicios na nosa provincia, pois que teñen tamén esta posibilidade de facer negocio cos seus produtos, aproveitando o verán. A de Louzara é unha feira con tradición que o Concello de Samos e a Asociación Fonte da Cova recuperou no ano 2008. Sí, era unha feira que se facía o día 17 de cada mes, onde os veciños destes povos acudían a vender o seu gando. Despois pasaron 30 anos que non houve feira. Sirve para xuntarse a veciñanza, xente de emigrantes que estuveron normalmente en Madrid, Barcelona, pois agora volven a verse despois de moitos anos. E, bueno, falles bastante ilusión. Familias ao completo xuntáronse á hora do xantar arredor dun prato de polvo. Claro que me gusta venir a comer o pulpo. Estuve vindo durante moitos anos a Louzara, porque mi marido é daqui de Louzara. A boa acollida desta edición, aínda limitada pola pandemia, permite ser optimista cara ao futuro.